A mostra colectiva Alcograbado xa loce no Museo de Artes. Consta de 38 obras realizadas polo alumnado que se formou nos talleres impartidos para aprender esta técnica. Aglutinar a cultura, as obras e as formacións. Esta é unha das características que define o Museo do Gravado de Artes, que dende este venres conta cunha nova exposición nas súas salas. Trátase da mostra Alcograbado, que consta de 38 cadros elaborados polo alumnado dos 3 obradoiros que se realizaron no museo para transmitir esta técnica descuberta no 1974 polo profesor José Fuentes. Esta técnica de gravado en metal con mordente, que é a única sobre ese material que permite o avance e o retroceso na creación da imaxe, ademais da súa singularidade polo carácter modular e tonal das manchas trazadas e a pincelada tridimensional con efectos ópticos da espacialidade. Pero isto explicaráo logo con maior precisión, como sabedes, o profesor Fuentes. Agora ides contemplar esta exposición que agardo sexa do voso gusto. Unha exposición protagonizada polas obras do alumnado que pasou polo museo para aprender esta técnica nos talleres que se desenvolveron no lugar. O seu representante, Alejandro Bobillo, agradeceu a implicación das persoas que seguen apostando por estas formacións e aos seus compañeiros. O traballo tanto de Pepe como de Antonio como de Isabel pois foi excepcional pola súa paciencia, polo seu bo que facer. Realmente é un disfrute para todos os que participamos neste tipo de actividades traballar con profesionales como eles e despois tamén aproveitar a ocasión para reivindicar unha institución como esta que é unha maravilla que a teñamos nun pobo como Ribeira. O catedrático e creador do Alcograbado, José Fuentes, afirmou que compartir esta técnica con todos os alumnos que pasaron polos talleres foi unha experiencia moi bonita que tivo un resultado único. Es una oportunidad de ver cómo un proceso que yo lo ideé en claves de mis necesidades personales tiene la capacidad de adaptarse a otros artistas y de generar resultados tan variados y tan interesantes. Tanto es que el resultado, después de dar estas 3 ediciones, que estamos viendo una representación de lo que fueron 3 talleres sobre el alcograbado, al poder haber visto estas imágenes, para mí fue muy importante. Ademais, destacou a xeración de estímulos que surdiron durante os obradoiros e que lle inspiran e axudan para seguir creando. Y esa calidad, podríais decir, bueno, pues aquí don José, bueno, Pepe, para los amigos, te está echando flores, pero el secreto no soy yo. El secreto son los artistas que en cada edición han formado parte de él. Y porque yo el papel de Antonio Navarro y de Isabel y mío es facilitar medios y apoyar las intuiciones para que se materialicen en resultados. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, estivo tamén na inauguración da mostra, primeiro acto en calidade de presidenta da Fundación Museo de Artes do Gravado. Na súa intervención destacou a importancia da transmisión de técnicas que só se ensinan neste lugar. Se ve reflexado no compromiso, no esforzo, no que é a transmisión do saber, da sabiduría das súas técnicas, unhas técnicas que só se dan aquí, non se mostran en ningún sitio máis, nin de España, nin de Europa. Me decía Pastor outro día que en un momento dado se daban en Portugal, que Portugal tiña moitas ganas de que ali se puderan aplicar tamén estas técnicas, pero de momento, unha vez máis, este museo volve a destacar por ter unha exclusividade e, sobre todo, tamén un gran talento e unha dedicación e un compromiso por parte. O museo non detén as actividades formativas e esta fin de semana impartiuse o curso de litograbado da man de José Fuentes, Antonio Navarro e Isabel Corralero, profesores da Universidade de Salamanca.